O Executivo de Lousame conseguiu sacar adiante en solitario a súa proposta de orzamentos para o 2019, coa abstención de PSOE e BNG. As contas para o vindeiro ano ascenden a 3.815.000 euros, dos cales preto de 1,5 millón destinaránse a investimentos. A partida máis cuantiosa, preto de 1 millón de euros, destinarase a pavimentación e mantemento de vías públicas. Destacan os 450.000 que a Axencia Galega de Infraestructuras investirá na renovación da capa de rodadura entre Porto Bravo e Tállara. Outra partida importante destinarase ao arranxo do camiño da Gandarela a San Fins, cofinanciado entre a Xunta e o Concello. Os orzamentos destinan tamén máis de 170.000 euros á renovación do alumeado público e preto de 40.000 á depuradora da Silva en Cruído. Completan o anexo de investimentos outras partidas menores, como a mellora de equipamentos dos parques infantís, a sustitución de luminarias no campo de fútbol ou a implantación de medidas de aforro enerxético en instalacións municipais. No referente a servizos, destaca o aumento do gasto no servizo de axuda no fogar, polo incremento das horas prestadas, polo que se consignan máis de 260.000 euros. Tamén aumenta a partida para o centro de día, ante o incremento de usuarios previsto. No apartado de ingresos, a recadación por impostos directos medra nun 58%, tras a revisión catastral que supón un importante aumento en relación co IBI urbano e co cobro dos atrasos dos últimos 4 anos. Con respecto ao imposto sobre bens inmobles, o Pleno aprobou por unanimidade as 9 solicitudes presentadas por veciños sobre a bonificación do 95% en propiedades nas que se desenvolven exclusivamente actividades agrogandeiras.